programa ofrecido por... En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos, amigas, moi boas noites, benvidos, gracias por estar aí. Empezamos unha nova edición de o programa de entrevistas e de caras a caras de actualidade dos temas máis candentes ou dos temas máis interesantes que nos afecten na nosa área de audiencia ou de demarcación das Rías Baixas. Temos esta cita, esta é a primeira delas, e un camiño que nos levará hasta la cerca do Brán. Estaremos hasta junio, cunha cita todos os martes, despois do informativo, sobre as 10 da noite, estaremos aquí. E hoxe afordaremos en dous dos temas importantes para toda esta comarca. Un é a asociación e a campaña de Nadal da Asociación de Comerciantes de Zona Aberta de Vilagarcía de Arousa, que estaremos coa presidenta para analizar esta campaña e todo un pouquiño o que foi no ano, máis unha noticia que vai salir e que é reciente, que é a fusión coa asociación Aitubi, que empezarán a camiñar xuntos a primeiros de ano, dentro de uns días. E logo estamos, porque é un ano importante de récords en a maioría de todos os datos que se dan e a importancia que ten para todas estas rías, a ría de Muros Noia, a ría de Arousa e a ría de Pontevedra, que é o sector turístico. Para eso temos e contamos esta noite co director de Turismo de Galicia, con José Manuel Merelles, que lle damos as boas noites e a benvido. Como estamos? Benvido, José. Moi ben, boa noite. Boa noite. Que tal? Bueno, ven vostede de Vigo porque se celebrou esta mañá, se puxo en marcha a terceira Turislab, que ven sendo isto, que supón ese acercamento, ese colaboración co norte de Portugal. Sí, Turislab é unha aposta de Turismo de Galicia que se puxo en marcha no ano 2021. É unha aceleradora de proxectos turísticos, de empresas turísticas, que comezou a funcionar no ano 2021 con 85 proxectos que se presentaron, dos que se seleccionaron 15 e ao final resultaron mentorizados 10. Deses 10 proxectos, pois hai algúns que se convertiron en empresas de éxito, concretamente algunha que desenvolveu algún produto turístico, e despois, na segunda edición, foi no ano 2022, e aquí xa se presentaron 117 empresas, das que tamén se escolleron 15, e 10
foron as elexidas para despois ter proxectos de mentorización e tamén de financiamento. Agora, pois, esta iniciativa que xurdiu despois da pandemia para poñer en valor esa capacidade que teñen as empresas turísticas de Galicia, pois, a través dun proxecto PodTech, pois vámoslo desenvolver tamén en colaboración coa rexión norte de Portugal, que ten uns desenvolvementos turísticos semellantes aos de Galicia e que creemos que vai ser unha experiencia moi positiva, tanto para nós como para os portugueses. E nada, hoxe foi a presentación con un grande éxito en Vigo e estamos moi expectantes desta nova edición de Turislab. Logo entramos un poquinho máis alá, pero gustaríame axudar a presentar para a audiencia que non o coñeza. Vostede é a primeira vez que, non levamos aquí 29 anos, pero vostede é a primeira vez que ven aquí a ser entrevistado, pero vostede leva 5 meses, tomaba posesión como director xeral de turismo o 3 de xullo, pero vostede é un veterano, non só na Xunta, sino no turismo, non? É a primeira vez que estou aquí, pero a verdade que somos vellos coñecidos, porque é certo que eu levaba pois 24 anos traballando primeiro en Turgalicia, que era a Sociedade de Imaxe e Promoción Turística de Galicia, e nos 10 últimos anos na Axencia de Turismo de Galicia, levando precisamente os temas de comunicación, tamén o marketing, campañas de publicidade. Entón, aínda que nunca estiven aquí como entrevistado, pero sí que somos vellos coñecidos desta televisión e bueno, eu sí, se pode decir que dentro da dedicación á promoción e a xestión turística levo pois sí, casi un cuarto de siglo e fundamentalmente dedicado á comunicación e á promoción exterior do destino. Entonces, os que estamos en comunicación e os xornalistas xa sabedes que de todos sabemos un pouco e, bueno, de marketing turístico, pues, bueno, algo sei e, bueno, agora toca estar levando as rendas da axencia e aquí estamos. Claro. Como lle cambiou a vida a dar ese paso a asumir o cargo que viña desempeñando Navacastro dende o ano 2013, porque la asumeu agora a alcaldía de Pontareas. Nestos 5 meses vostede cambioulle moito a vida? Desde logo que sí, a ver, en primeiro lugar, por a responsabilidade do cargo, as funcións non son as mesmas, evidentemente, e a verdade é que un sector que agora mesmo está nunha parte alta do PIB, supón unha importante porcentaxe do PIB, que xenera emprego e que tamén xenera riqueza, pois é moita responsabilidade. Aí sí que hai un cambio moi importante canto ás miñas funcións de antes, e ademais do turismo hai que ter en conta que baixo as competencias da Axencia de Turismo de Galicia tamén está a conservación e a promoción dos camiños de Santiago, do Camiño de Santiago, que sí que supón unha grande responsabilidade por o patrimonio histórico e cultural que supón para Galicia. Claro. Vostede que eso leva un cuarto de século aquí metido. Dícese moi rápido. Un chaval todavía. Como lle explicaría vostede á audiencia que supón o turismo para Galicia, e tendo en conta que vostede viveu eses cambios fai 25 anos, fai 30 anos, sí, que vostede xa estaba na Xunta no 91, a día de hoxe o que cambiou todo isto para ben de Galicia, porque onde estábamos e onde estamos, non? Claro, eu tuve unha oportunidade de vivir o primeiro Xacobeo, que foi o Xacobeo 93, precisamente este ano e estamos a celebrar nestes días o 30 aniversario da declaración do Camiño de Santiago como ben de interés da UNESCO, bien Patrimonio Mundial. Tamén unha efeméride na que se recorda que hai 30 anos celebrou o primeiro ano Xacobeo, que foi o 93. Só cabe recordar que daquela, nos finais dos anos 80, apenas eran 2 ou 3 mil os peregrinos que facían o Camiño de Santiago, e probablemente
este ano se entreguen 450.000 compostelas. Nestes 30 anos, o que atinxe o camiño e o fenómeno xacobeo, a dimensión está aí, peregrinan cara a Santiago xentes de todos os países do mundo, comprobado, e no ámbito do turismo tamén hai que pensar que no ano 91, 92 apenas tiñamos 1,5 millón de visitantes e agora estamos en 6,5 millóns. É unha evolución moi importante e sobre todo porque agora mesmo o sector turístico é unha fonte de riqueza prácticamente para todo o territorio. É certo que algúns destinos dentro de Galicia están máis desenvolvidos, é lóxico, e outros menos, e hai xente que visita uns destinos e outros menos, pero prácticamente todo o territorio da costa e do interior ten un desenvolvemento turístico do que se benefician pois empresas e persoas, non? Que probablemente hai 30 anos estaba moito máis focalizado en determinadas zonas e agora, pois, bueno, é unha actividade que está espallada por todo o territorio da comunidade galega. Podemos falar dun 11% do PIB e de un 11% tamén de emprego de Galicia? Sí, o turismo supón en toda España o 13% do PIB. En Galicia parece que algo menos non hai datos altos, pero o turismo está no 13% do PIB en toda España. E tamén ocupa, pois sí, alrededor do 11 ou 12% do emprego en Galicia. Probablemente estes datos medren ao rematar este ano porque a evolución turística de Galicia durante estes 2 últimos anos pois, foi espectacular. Tamén hai que ter en conta que, por exemplo, un dato que poden dar a pauta do que supón o turismo en Galicia. Este verán se publicabase un dato que viña a decir que por primeira vez na historia as rendas do sector terciario superaran aos industriais en Vigo, que é a cidade máis industrial de Galicia. E a este ritmo, vostede como ve isto dentro de 10 anos ou no 2030, por poñer unha fecha, ou donde, máis que donde o ve, donde lle gustaría que estuvera? O Gallet tiveramos unha bola de meiga, pero como non é así, no noso plan director do turismo de Galicia, no plan estratégico que remata este ano, xa estamos elaborando o do ano 24-30, que vai corresponder co segundo xacobeo desta década, primeiro o 27 e o segundo o 30, pois xa estamos traballando en fomentar un tipo de actividade turística que sexa o máis sostible posible, o máis respetuosa posible tamén ca cidadanía e que siga aportando a Galicia pois, riqueza, non? Nese sentido, neste plan que está vixente hasta decembro, a nosa proxección de turistas era alrededor dos 5,5 millóns, entre os 5,5 millóns e 6. Agora mesmo vamos superar os 6,5 do ano pasado este ano, o cual non é algo estrano, porque Galicia realmente é un destino moi apreciado agora mesmo por os visitantes e probablemente sí que sigamos medrando, pero do que se trata é que este crecemento pois, sexa o máis racional posible, de xeito que a esa actividade turística non afecte a convivencia e que se respecten pois, todos os parámetros que nos fan que a vida sea entre todos mellor, non? O sea, que podamos convivir todos e que ao mesmo tempo a xente poda gozar do destino e tamén a nosa cidadanía beneficiarse da actividade turística. Porque cando chega un turista a Vilagarcía ou a Santiago, toma unha taza de viño ou unha botella de viño, pero come unha mariscada, come un chuletón, come unha pataca, e todo iso é mover a cadea económica de Galicia, non? Porque Galicia é calidade, pero en todo.
E, de feito, digamos que a primeira motivación dos visitantes é a paisaxe, pero a segunda é a gastronomía, non? E esa calidade ten que ver con noso modo de ser e de vivir, non? Efectivamente, nos nas enquisas que facemos en destino, cando chegan os visitantes, os peregrinos, por un lado ou por outro, nos preguntamos, facemos inquéritos de por que nos visitan e o que fan aquí e por que lle gusta Galicia. E ano tras ano se repiten as preferencias. Fundamentalmente a xente nos ven visitar por a nosa natureza, ven da costa, ven do interior, por a nosa cultura e os costumes e tamén por o noso patrimonio cultural. E o que antes era un complemento para a visita, que era a gastronomía, e no gastronomía podemos decir, agora mesmo se convertiu na segunda motivación, a veces é a terceira, ahora estamos na segunda, o cual nos quere decir a importancia que ten pois este aspecto agora de promovernos o destino e de que a xente, os visitantes se acheguen a Galicia. Nese sentido, sí que podemos decir que temos unha gastronomía de absoluta calidade e de uns viños de calidade tamén envexable. De toda a produción gastronómica, non? Porque, quero dicir, se vamos a un queixo, sí, efectivamente, un turista repercute no paisano, no veciño que ten e que se dedica a isto, non? Efectivamente, o turismo move toda a economía, non? O turismo é moi transversal, a actividade turística, pois, por exemplo, dentro da actividade turística, un paquete turístico conforma o transporte, a estancia e a manutención. Pois neses tres ámbitos, pense vostede que aí vai haber un transporte, un autobús, vai haber unha gasolineira, vai haber un establecemento para dormir, vai haber un almorzo, nese almorzo pois hai leite, que probablemente sexa galego, vai haber unha logística, etcétera. Entonces, sí que o turismo é unha das actividades que máis activa, para a redundancia, a economía dun país, e concretamente, neste caso, a de Galicia, porque sí que é certo que quen elixe Galicia o elixe por a súa calidade. E a nosa maneira que temos de ser, non? De vivir. Efectivamente. Ese é un intangible que tamén aparece nas enquisas, que todos os que nos visitan valoran especialmente esa acollida que temos os galegos. Eu sempre digo que estamos aquí no confín de Europa e levamos a tradición do Camiño de Santiago e desde antes acollendo xente desde hai moitos anos, miles de anos, o cual nos fai como ser uns anfitrións especiais. Eu creo que aos galegos tamén nos gusta a xente e iso está moi valorado por aqueles que nos visitan, pois efectivamente o trato e esa atención que nos temos cos visitantes. Temos que ir falando de moitas cousas, entre elas dos distintos turismos que hai, subsectores dentro do sector turístico e dos que nos afectan aquí, porque aquí nos toca o náutico, nos toca o de praias, nos toca o enoturismo, nos tocan moitos, o camiño portugués que tamén nos pasa por aquí. Pero facemos un pequeno alto no camiño, nos vamos un momentiño a publicidade e volvemos e seguimos analizando con José Manuel Merelles, director xeral de Turismo de Galicia ou da Axencia Turística de Galicia. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white.
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Continuamos, falemos esta cita que temos e que empeza hoxe e que a continuaremos durante todos os martes con todos vostedes hasta, polo menos hasta o mes de xuño, co señor Merelles, que é o director xeral de Turismo de Galicia, e aquí temos moito turismo que nos afecta. Temos o náutico, do que queremos que nos conte a importancia que ten, e tamén do que ten o enoturismo, co que ten que ver co sector do viño, das adegas, dos hoteliños especializados, de todo isto que nos supón, porque cada vez se fala máis de turismo especializado. Contenos, como están sendo estes sectores e o que aportan, lóxicamente. Sí, a verdade que a actividade, o turismo xa se ve máis como unha experiencia no territorio que como unha viaxe con organización e planificación, non? Pero os visitantes que se achegan a Galicia o que queren ter experiencias, e Galicia nese sentido é un país moi rico en experiencias. Si trazamos dúas diagonais entre, por exemplo, o Concello da Gudiña e o de Cariño e o de Ribadeo e a Guarda, pois imagínese vostede todo do que se pode disfrutar neste territorio, non? Nese sentido, vemos que cada vez o sector aposta máis por a especialización e tamén con o noso apoio a través da Dirección de Promoción da Axencia de Turismo de Galicia, pois imos creando ou dándolle creando produtos ou dándolle apoios que xa existen, e nese sentido a nosa colaboración co sector turístico está posibilitando que cada vez cubramos máis partes da demanda, porque estamos cada vez máis diversificando a oferta. Entón, Galicia, que pode ser un destino múltiple de múltiples registros, pois cada vez está sendo demandado por persoas que teñen gustos distintos, o sea, moi dispares, quero decir. Entón, nese sentido, a oferta galega cada vez cubre máis a demanda que existe no mercado nacional e internacional, e aquí sí que hai moito traballo do sector turístico que nós apoiamos a comercialización dos produtos que saen ao mercado e de establecementos e de servizos, e nese sentido, pois sí que cada vez hai máis especialización. E o enoturismo, donde están as rutas dos viños, hai 5 denominacións de viños en Galicia. Lóxicamente, hoxe nos toca falar da protagonista Rías Baixas, non só porque teña o mellor viño do mundo, o segundo sería o Ribeiro, pero... O Valdeorras, o primeiro... Eso habría que discutir. Pero bueno. Pero falamos de que, digamos que as adegas, o sector se prepara con xente especializada para dar charlas, para falar do produto, para a xente que xa ten inquedanzas e que xa ven buscando cousas específicas, non? Como afecta isto e como diferencia
a un señor que ven facendo o camiño, que pode facer unha visita de bodega, que pode probar uns viños fantásticos con queixos ou produtos do mar ou da terra ou do que sexa, e que diferencia ten a isto de un que entra con un veleiro, atraca nun porto deportivo e pasa por aquí uns días e... A ver, falábamos antes de especialización. Nese sentido, a denominación de orixe das Rías Baixas e as súas adegas foron pioneiras e agora mesmo, pois, eu diría que onde máis desenvolvido pode estar o enoturismo na comunidade galega, con exemplos moi brillantes de como se están levando adiante as cousas. Tamén o que antes era uns ingresos básicos dunha adega, que era vender viño, agora tamén moitos empresarios están dando conta que ofrecer viños e servizos dentro da propia bodega pois tamén axuda a dar a coñecer os viños da propia adega e a xerar ingresos que ao mellor cos que antes non se contaban. Neste sentido, nós estamos levando adiante un plan de enoturismo a través dos fondos Next Generation, que son fondos para a recuperación, fondos que veñen da Unión Europea, e en todas as denominacións de orixe vamos a levar adiante proxectos que leven a divulgación do enoturismo, ben a través de creación de infraestructuras dentro das propias adegas ou ben a través de promoción. Por outra parte, nos levamos algún tempo traballando primeiro cas DOs e despois cas rutas dos viños das 5 DOs que están todas establecidas na difusión dunhas xornadas de portas abertas nas rutas dos viños de Galicia que se ben as facíamos antes no mes en outubro, logo de falar de ter unha experiencia acumulada con estas rutas, pois as pasamos agora ao mes de maio, xuño, e chamamos primavera de portas abertas nas rutas dos viños de Galicia. Quero decir que este é un exemplo de colaboración que está funcionando moi ben e está servindo para introducir en algunhas territorios vitivinícolas pois este gusanillo de levar adiante proxectos de enoturismo que tamén, co apoio que vamos ter dos fondos Next Generation, creemos que en pouco tempo, en cuestión de 3 anos, pois vamos a dar un salto grande e Galicia poida ser pois o destino enoturista que se merece, como co desenvolvemento que teñen outras zonas, como pode ser a Ribeira do Douro ou La Rioja. Aí están. Somos os terceiros ou cuartos en proporción das rutas e en visitantes. Claro, e nese sentido, a variedade dos viños e a riqueza dos nosos caldos, pois creo que aí temos Pero aí o turista xa ven buscando, digamos, que información específica, modo de vivir, modo de sentir a experiencia de catar ese viño, esa variedad, en ese modo de como se vendimia, como se cultiva, como se traballa. Sí, pero hai que darlle servizos e hai que darlle as posibilidades para que toda esa experiencia sea completa. Entón, pues, nese sentido, cada vez máis adegas están entrando ou están vendo as posibilidades que ofrece o enoturismo para dar a coñecer os seus produtos ou mesmo para interconectar cos visitantes e, desde logo, para nós e para os destinos locais onde están radicadas as adegas, eu creo que vai ter un gran futuro porque a proxección é impresionante. Temos as CIES, temos ONS, temos Corrubedo, temos o Parque Nacional das Illas Atlánticas. Isto é o paraíso, non? As mellores rías do mundo. A verdade que sí, e ademais é un territorio que soupo poñer en valor estes recursos, non? Porque do que se trata fundamentalmente o turismo é de poñer en valor os recursos que ten o territorio e de xestionalos de xeito racional. Efectivamente, as Rías Baixas son o destino galego máis desenvolvido turísticamente,
e do que aprenderon moitos ou outros destinos e que agora mesmo se está facendo as cousas moi ben, pero, a ver, con un parque nacional marítimo terrestre, co litoral que teñen vostedes aquí, coa gastronomía que hai aquí, ca temperatura que hai aquí, a ver, a paisaxe, que realmente sí que o teñen todo. Ainda temos posibilidades de mellorar. Logo lle preguntarei por elas, porque, entre outras cousas, bueno, a Axencia de Turismo de Galicia xera moita información, moitas noticias, está metida en moitos proxectos, e un deles é que Galicia participa nun proxecto que creará o maior corredor ecoturístico do norte de Europa, non? Do norte peninsular, o maior de Europa no norte peninsular. Sí, efectivamente, creemos que os fondos Next Generation, que veñen da Unión Europea como mecanismos de recuperación logo da pandemia, pois son unha grande oportunidade para desenvolver algúns produtos, para desenvolver máis algúns territorios turísticamente ou para consolidar os destinos que xa están maduros. Nese sentido, no que atinxe a creación de produto, pois nós, xunto cos territorios que conforman a marca turística España Verde, que son Asturias, Cantabria e Euskadi, estamos traballando na creación do maior corredor ecoturista do norte de España e probablemente duns dos maiores de Europa. É un proxecto no que participamos as 4 comunidades do norte, e que está liderado neste caso por Asturias e que estamos comenzando a traballar en Galicia. Tivemos aí pouco unhas reunións con empresas e con promotores e a verdad que a resposta foi increíble porque está o director do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, de destinos desenvolvidos como as Mariñas coruñesas, moi enfocados a temas ecolóxicos, e a xente da Ribeira Sacra. Entón creemos que pode ser tamén unha oportunidade outra máis para que nos visiten aquelas persoas que están máis sensibilizadas coa ecoloxía. Como axuda? Faleme dos camiños e do camiño, o papel decisivo que xoga o Camiño de Santiago. A nós tócanos por audiencia, tócanos o camiño portugués, a variante do Salnés, o Ribeira de, bueno, o camiño, o traslatio polo Ulla hasta Padrón, os proxectos e as iniciativas que hai na ría de Muros Noia hacia Santiago. De que xeito, de que importancia ten isto, que antes falaba un pouquiño, pero que importancia ten para o desenvolvemento rural? Como incide, como apoia? Pois de unha forma trascendental. Hai que ter en conta que os camiños de Santiago, as 10, salvo o do Mar de Arousa, as 9 restantes, e o Mar de Arousa desde Padrón, as 9 restantes rutas oficiais, percorren prácticamente todo o territorio, toda a superficie de Galicia, e percorren prácticamente o mundo rural. Hai exemplos de vilas que prácticamente están especializadas na atención ao peregrino, no camiño francés, evidentemente, Sarria, Portomarín, Arzúa, ou, por exemplo, Fisterra, que é unha vila que dentro do camiño de Fisterra-Musía, que tiña unha dedicación moito á pesca, e agora penso que o sector da atención ao peregrino o superou. Entón, hai que ter en conta que o camiño vertebra o territorio e agora mesmo coa cifra de peregrinos que se está a registrar e que cada vez están desestacionalizando máis a súa peregrinación, quere decir que xa non se concentra todo nos meses de xuño, xullo, agosto, setembro, senón que maio, outubro, incluso febreiro son bons meses, pois aquí tamén hai unha grande oportunidade de desenvolvemento no eido rural. Non se trata de poñer ao mellor todos os ovos na mesma cesta. O camiño
axuda ao desenvolvemento dun territorio rural, pero desde logo que a súa impronta fai que desperten a mellor moitos territorios que estaban esmorecían, a mellor por falta de por avellentamento, e aí está o camiño con novas oportunidades para crear... E con axudas tamén, non? Para rehabilitar edificios, sí, para embellecemento, para dinamizar, non? Efectivamente, nós temos unha liña de axudas que se acaba de ir ao Consello da Xunta para rehabilitar e embelecer edificios que están na contorna dos camiños. Esa é unha axuda directa a particulares que ofrece a Xunta de Galicia. E por outra parte, cos fondos tamén da Unión Europea, estamos levando a cabo, que temos un plazo aínda de 2 anos, un proxecto de BICs, de bens de interese cultural, no Camiño de Santiago. E trátase de rehabilitar monumentos ou edificios emblemáticos que teñen a declaración de BIC e que están na contorna do camiño. Todo isto, para ter sempre o camiño en perfecto estado de revista e que sexa un foco de atracción tan importante para visitantes como está sendo hasta agora. O Camiño de Santiago, con independencia da importancia cultural, desde o punto de vista de impacto mediático, de xeración de noticias, de posta no mapa a Galicia, sí, porque hai que chegar a Santiago, está calculado canto supón? Habería que... algún estudio hai, pero concentrados no tempo. A mellor non hai un estudo que nos diga que foi destes últimos 30 anos, desde o 93 hasta o 2023. Pero sí que hai un dato importante, por exemplo, no primeiro ano xacobeo, o ano 1993 foi un ano de unha profunda crise no resto de España, e en Galicia, sin embargo, o PIB medrou gracias á celebración do Xacobeo 93 e de todos os acontecementos que tiveron lugar. E sí que había un estudo con un impacto que superaba moito o investimento que se fixera. En cuanto a proxección que fai de Galicia e do territorio o Camiño de Santiago, non hai máis que ver que de todos os países do mundo hai peregrinos. No rexistro da Igrexa das Compostelas, hai peregrinos de todo o mundo. Eso, o valor é incalculable do camiño. Non sei se isto se podería algún día... É un diamante que ten Galicia que é increíble. Non sirve a comparación, pero isto é como ter os Xogos Olímpicos ou algo así, non? Sí, permanentemente. Porque, é algo que todo o mundo quixera ter e ao que saen imitadores por todas partes, mesmo en Italia, con vías como a Francígena, todo o mundo quere ter un camiño, a todo o mundo lle interesa o Camiño de Santiago, na Unión Europea agora hai unha Federación Europea do Camiño de Santiago, hai asociacións do Camiño de Santiago por todo o mundo. Entón, este é un fenómeno tan exclusivo e tan, como diría eu, tan avasallador, porque todo o mundo, cando alguén vai aí fora de Galicia, vai coñecer o Camiño de Santiago e Santiago de Compostela probablemente como meta deste camiño. Non falamos do turismo deportivo, non falamos do turismo termal, non falamos, pero todo entra dentro do tema. E aquí temos moito termal, dende Atoxa, Cuntis, Caldas... Sí, a verdad que a provincia de Pontevedra ten un desenvolvemento termal moi importante e moi histórico, porque só hai que pensar en Mondariz, que foi unha vila termal que se constituí como unha das vilas termales máis importantes de Europa e probablemente do mundo, e temos a illa da Toxa, que unha especie de Rolls Royce do termalismo, non? E da tranquilidade, de un destino ideal, non? Moi orientado ao termalismo. Efectivamente, está Cuntis, está tamén Caldas. En ese sentido, o termalismo é tamén un produto que axuda moito a fixar poboación e tamén
axuda moito a loitar contra a estacionalización turística, xa que cando a xente adoita ir aos balnearios ou practicar termalismo, pois adoita ser sempre nunhas temporadas que non son o verano. Canto durou o bono turístico? 5 minutos ou menos? Durou 10. Foron 1 millón de euros que se puxeron en marcha e durou 10 minutos, 1000 bonos por minuto. Sí, sí. Son bonos que agora se están disfrutando, se están gozando. A campaña do Nadal como se presenta? Fantástica. Creemos que ben, porque vamos a ver, as previsións que fai o sector turístico son boas, non? O sea, falan de entre os 60, 65 ou 70%, que é moi positivo, tendo en conta que estamos a final do ano e que o Nadal en Galicia, pois, como en algúns outros lugares, era como moi familiar, apenas a xente non viaxaba ou viña pouco aquí, pero é certo que desde hai uns anos cada vez hai máis oferta e as persoas tamén lle gusta estar en Galicia no Nadal e de xeito que cada vez hai máis ocupación e hai hotéis máis que están cada vez abertos, algo que antes, pois, a mellor hai 10 anos non ocurría. Bueno, levamos falando de todas as bondades, de todo o que xera o sector turístico. Cales son as debilidades? A falta de formación, a falta de traballadores profesionais, temos a FP, temos o Centro Superior de Hostelería de Galicia, temos o problema cas viviendas turísticas ou certos problemas, algúns concellos que falan de poñer unha taxa municipal ao turista. Cales son as debilidades? Por lo menos as máis importantes para vostede. Agora mesmo hai o desenvolvemento turístico é tan importante que probablemente xere inconvintes que non se iba a xerar pois hai 10 anos. É un fenómeno, diríamos, mundial, como casi todos os asociados ao desenvolvemento turístico que estamos vivindo agora. Eu creo que o que hai que facer é planificar, quizás ter unha planificación meirande que noutras épocas, para que, volvo a insistir, a actividade turística sea cada vez máis sostible e a convivencia entre os habitantes, a cidadanía de Galicia, das cidades galegas, das contornas galegas e dos visitantes, pois sexa sempre boa, o sea, que sea perfectamente compatible a actividade da cidadanía coa turística. O que decían os vellos, sentidiño? Sí, pois mira, realmente, aplicando o sentidiño sempre os galegos chegamos lonxe, non? E temos xa Fitur aí ás portas. Vostede xa está casi collendo o tren ou o avión para Madrid. Sí, apenas falta... Bueno, Fitur vai ser do 24 ao 28 de xaneiro e para nós sempre foi históricamente Fitur foi unha oportunidade para comercializar ou vender, por decirlo así, de algún xeito, Galicia como un primeiro escaparate do ano para promocionármonos no mercado que máis visitantes vehicula a cara a Galicia, que é o resto de España, fundamentalmente Madrid, do que viña aproximadamente o 25%, entón este é un escaparate fundamental que cada vez ten máis participantes por a parte de Galicia e, bueno, como vos sabedes, o noso stand ali en Fitur pois, é unha especie de trampolín, de plataforma para que todos os destinos de Galicia pois, poidan ter a súa oportunidade de se promocionar ali. A verdade é que eu levo, non sei cantos anos indo, pero cada vez me sigo sorprendendo da capacidade que ten para que o turismo, sobre todo de Galicia, se poida proxectar como é debido desde... Este ano cambia o rango, pero vostede vai asistir igual, non? Sí, este ano estaré probablemente doblemente máis ocupado que en anos, aunque, bueno, non o sei se estarei máis ocupado. O 70% da xente que nos visita é nacional, o 30% internacional, esos datos aceptos? Sí, é así.
O sea que Madrid e Fitur vale a pena ir. Desde logo. Hoxe por hoxe sigue sendo unha plataforma... De aquí hai moitos xeodestinos, moitas comarcas, Sí. moitos concellos que van xuntos, ou agrupados ou individualmente, como pode ser o caso de Sanxenxo, pero... Sí, e de feito, si non fose unha plataforma que eu estou describindo, non teríamos o overbooking que temos de presentacións e de actividade ali no noso... Pode adiantar algunha novedade? Non. Pois, bueno, vamos estar moi dedicados a un tema do que Galicia é número un, non? O sea, un elemento, hasta aí podo decir, un elemento no que Galicia... Pero Galicia somos... A actividade turística en Galicia ten que ver moito con este elemento. Vale, e a Q ou a que de calidade, como a levamos, hasta onde temos que ir, con que importancia ten esta certificación e esta distinción, esta medalla? A verdade é que o que de calidade turístico é o distintivo máis recoñecible de calidade que hai en España. É certo que ten as auditorías para obter o que de calidade turística son duras, e a verdade é que nós precisamente mantemos unha liña de apoio aos empresarios que queren optar por primeira vez o que de calidade turística. Nese sentido, históricamente, Galicia, xunto con Andalucía, é o territorio que máis distintivos de certificacións deste tipo atesoura, pero vamos a ir un pouco máis alá, e probablemente o ano que ven xa empecemos a traballar co S de sostenibilidade, tamén do Instituto de Calidade Turística de España, o ICTE, e entre o que o S de sostenibilidade e os destinos ICTET, que son máis territoriais, pois probablemente poidamos facer un plan, un programa de calidade turística que se desenvolva en todo o territorio. Ben a través do SITEC, ben a través do que para establecementos e servizos, e por suposto co S de sostenibilidade, e todo estes tres parámetros vannos axudar a que este destino que é Galicia pois cada vez teña máis calidade e sexa visto tamén como un destino de calidade por os que nos visitan. Que lle gustaría decir como resumen deste repaso que fixemos un pouquiño por a maior parte do sector turístico? Que o sector turístico agora mesmo e a actividade e a industria turística en Galicia está moi desenvolvida e que é unha oportunidade no momento no que estamos excepcional para a progresión económica de Galicia. Eu estou convencido que o turismo en Galicia vai avanzar, vai ter un maior incremento e unha maior progresión, e que isto nos vai beneficiar a todos moito. Nada, eu pediría que a todos que reflexionemos sobre a importancia que ten o turismo e que sigamos sendo tan bons anfitrións e tan bons receptores de visitantes e peregrinos como ata agora. Pois que se cumpla, cada un que vaya facendo a súa parte, non? Sí, señor, cada un temos un papel e que desenvolvámoslo cada un. E vostede o de todos. Bueno, de momento non sei un deus, pero toca estar aí. Bueno, lle desexamos moitos éxitos, lle agradecemos moito que haya estado aquí, porque os éxitos serán para vostede, pero tamén para Galicia, e para todo o sector. Desde logo. De acordo, moitísimas gracias, señor Mereñes, por estar esta noite connosco. Nos vamos a publicidade e recibimos a Rocío Louzán como presidenta da Asociación de Comerciantes de Zona Aberta de Vilagarcía de Arousa, que vamos a analizar, lóxicamente, a campaña de Nadal que se presenta e que xa está aí nas portas, xa empezou. Así que hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Pois seguimos con todos vostedes e damoslle a benvida e as boas noites a Rocío Louzán como presidenta da Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Villagarcía. Benvida, moi boas noites, como estamos, Rocío? Boas noites, ben, moi ben, gracias por invitarme. Bueno, estamos no Nadal, lógicamente Villagarcía e todas as cidades, todos os povos están guapos, con luces, pero antes facemos balance e estábamos comentando agora que como estamos rematando o ano, como foi este 23 para a Asociación de Comerciantes Zona Aberta? A ver, para a Asociación de Comerciantes en realidad foi un bo ano, porque, bueno, vamos facer uns cambios que implican agora no 24, que é a absorción da Asociación de Hosteleiros, máis que a absorción, a unión entre os dous, as dous asociacións, e creo que son cambios importantes para nós, pero con respecto ao que son os socios e a asociación, digamos, as persoas en sí, foi un ano bastante complicado. Pois no, o verán foi ben, porque hubo un tempo bastante bo que nos acompañou, hubo moito turismo, cousa que para nós é importante, alargouse durante o tempo de verano, pero a partir de setembro foi un baixón bastante importante, o tempo tamén influeu, estamos nunha época de choivas casi seguido, co que a afluencia ás calles é bastante complicado, pero bueno, aí vamos tirando, que é importante. De que xeito afectan no día a día, digamos que a inflación, a subida de precios, as dos costes fixos, os enerxéticos, o coste do precio originario, é dicir, do produto, sea o cartón de leite, sea o zapato ou calquer outro produto? A ver, afecta moitísimo, evidentemente repercutir esa subida de costes ao precio final do produto implica que os nosos precios aumentan, os nosos clientes, ao encarecer os precios, a xente retrae en comprar, en mercar nos produtos, non? Evidentemente, nos en precio tampouco é unha competencia interesante para nós, non? Porque, bueno, as grandes cadenas, os grandes supermercados, pois compiten precisamente eso, en precio, non? Nos temos que competir en outro tipo de cousas, como é a calidade do produto, como é o trato personalizado aos clientes, como é a atención máis directa aos nosos clientes, o servicio final que lle ofrecemos, como é outro tipo de servicios que non ofrece ese tipo de grande área ou grande superficie, non? Evidentemente xa a venta online xa descartado, claro, a ver, o servicio máis personalizado con respecto a venta online non hai color, non? Entón, sí que nos afecta moito, pero penso que debemos olvidarnos un pouco deso e competir un pouco máis noutro tipo de, bueno, xogar noutro tipo de liga, non? Que non é esa, porque é imposible. A asociación, cantos socios conta ahora mismo e
digamos, que sectores abarca para a xente e para o resto de concellos e de audiencia que non é de Vilagarcía e coñecedora de zona. A ver, ahora mesmo somos 127 socios, pero abarca todo tipo de sectores, hai desde peluquerías hasta zapaterías, todo tipo de roupa, deportivos, temos tamén xogueterías, ferreterías, hai incluso axencias de viaxes, temos un amplio abanico, non, de servicios, non? Pero o importante que agora, a partir do 1 de xaneiro, abarcamos tamén a hostelería, que tamén vai a ser unha parte importante na asociación. Non creo que, bueno, xa abarcando ese sector, creo que recollemos un pouco todo o que o servicio pequeno Vilagarcía, o servicio de proximidade. A unión fai a forza, tanto para as campañas pequenas como para as grandes, non? E para o día a día, na collida de subvencións, tratar co Concello para poñer normativas, consensuar cousas. No, claro, é importante. A ver, non é o mismo que vayamos 10 personas a solicitar unha cousa que vayamos 500, non? Evidentemente, sempre foi así. O sea, o que temos que tratar é de unirnos todos, que sexa un frente común para que todas as nosas necesidades sean cubertas destas peticións que facemos na asociación, non? Bueno, a colaboración co Concello e con outro tipo de organismos, como pode ser a Diputación de Pontevedra, que sempre tuvemos boa conexión con eles, e incluso ca Xunta de Galicia, non é o mesmo que vayamos unha pequena asociación, que vayamos unha asociación con un montón de socios que representan, digamos, o tecido máis importante agora mesmo en Vilagarcía, non? Porque tendo en conta que Vilagarcía non é unha cidade con industria, sino que é unha cidade con sector servicios, pois somos quizá a parte máis importante da economía da cidade. Eso sin duda. Eso sin duda. A ver, non só como autónomos, non? Que, bueno, sí que casi todos somos autónomos, pero sí que tamén hai moitos que teñen entre un e dous empregados que tamén fan que todo eso sume un montón de, bueno, pois de postos de traballo que quer dicir que repercuten positivamente na vida da cidade, claro. Claro, sin duda. E os precios dos alugueiros, os costes laborais, preocupan o sector na tendencia que van levando neste ano e o que se prevé que poida influir no ano que ven? Hombre, evidentemente influye moito, porque non é mesmo unha empresa grande que pode mover pois, empregados, é moito máis fácil, non? Que unha empresa pequena que normalmente, ademais, temos unhas características especiales, non? Normalmente, se tes un empregado, pois o mantés durante moito tempo, é unha persona que leva contigo moitos anos, é unha cousa máis familiar, entón sí que preocupa. E, bueno, os alugueres, evidentemente, os altos precios que creemos que non están baixando, nin é importante que se fixera algo ao respecto, non? Porque é o coste, digamos, máis importante do mes, o gasto máis importante do mes do que un comercio. É o gasto máis alto tamén. Entón, para nós é importante que se baixasen todos ese tipo de precios, primeiro, para que se aumentase que a xente se animase máis, non? A iniciar unha andadura nun establecemento comercial de calqueira tipo, porque, bueno, facilita moito as cousas, e segundo, para que os que xa estamos, pois nos pongamos permanecer moito máis tempo no candeleiro, non? Hai moito baixo pechado ou sin apertura, sin uso? Sí, a verdade é que hai bastantes, hai bastantes. Que pasa? Que a zona do centro, que é a máis cara, sí que, bueno, pois esos sí que están cubertos, sobre todo por grandes cadenas. É imposible acercarse a unha zona como pode ser, non sei, Castelao, Rei da Viña, porque os alugueires están polas nubes. Entonces, tes que coller calles pois próximas, pero nunca tan cercanas, porque, claro, porque é imposible manter esos alquileres tan altos. E como están ou como afectan, que influencia teñen, como axudan ou non o mercadillo, a plaza de abastos, o mercado ambulante, como axudan estos? E como se están levando? Para nós é importante que a plaza de abastos resurdise, non? Tuvese un empuxe importante, porque, a ver, a importancia para min é que estemos todos unidos, e a plaza de abastos é un motivo
moi importante para que a xente baixe, merque en Vilagarcía, pase... É o gran hipermercado, claro. Claro, porque, a ver, os hipermercados ao final están situados nas aforas de Vilagarcía, non están situados no centro, mentras que a Plaza de Abastos é pois, unha maneira de chamar xente para o centro de Vilagarcía. Entón, para nós é moi importante. O mercadillo, quizá, pois agora mesmo temos aí unha pequena negociación co Concello, porque non hai unha calle deles que, bueno, pues que non estamos moi de acordo na situación que está o mercadillo, senón que para nós era máis importante que rexuntaran todo, que fucheran unha pequena reorganización, non? Para que, bueno, para que funcionase millor, porque evidentemente tamén sempre foi un motor para baixar martes e sábados a Vilagarcía, e vemos que non, que está perdendo forza e que para nós tamén en influencia. Antes os martes e os sábados eran días importantísimos en Vilagarcía. Agora quizá, pois bueno, calqueira día pois, é igual que un sábado que un martes. Non hai esa diferencia que había antes. E iso é máis pola ubicación ou polos trastornos que hai para aparcar para non sei que, para non sei canto? No, eu penso que quizá ao millor tamén é un cambio de mentalidade da xente. Realmente a xente, por iso penso que hai que atraer máis a xente xoven ao que a Plaza Abastos, non? Porque pensamos en Plaza Abastos e a veces a xente pensa en xente maior. Non, deberíamos de pensar en xente xoven, que iso é importante, que atraiga ese tipo de xente para que bueno, os restos dos establecementos que estamos cerca ou próximos a eles funcionemos ben, porque ao final, se funciona a eles ben, funcionamos todos, non? Bueno, pode ser tamén que realmente a reorganización do mercadillo, pois sistemas, é tamén un cambio de mentalidade a xente ahora a mercar, non? Ahora, cas grandes áreas e os grandes bueno, almacéns, por chamarlos de alguna maneira, de low cost, non, de precios baixos, fan que o mercadillo perda ese tipo de atractivo que tiña antes, non? Porque, bueno, realmente a mesma prenda podes comprar, pois probándote cómodamente nun probador, tendo ticket que a podes cambiar, a venta online de baixo coste, porque hai prendas de moi baixo coste, con cadenas importantes, fan que ese tirón que tiña, pois xa non teña especialmente. Entonces, claro, é un cambio tamén de mentalidade, penso, do propio cliente, non? E os negocios asociados á zona aberta de Vilagarcía, hai algún que tire moito ou que tire xa un porcentaxe de venta online importante ou un porcentaxe importante? Hai negocios que sí, que a verdade é que le están funcionando moi ben. A ver, a parte da venta online, está funcionando moi ben o tema de redes sociales, non? Facebook, Instagram, incluso por WhatsApp, a xente, outro día comentaba unha chica que tiña unha tenda de alimentación, e lle funciona moi ben o tema do WhatsApp, non? Pois prepárame isto, faime isto, máis eso, quizá que a tenda online, como tenda online, máis o que son as redes sociales. Instagram funciona moi ben, bueno, os directos, todo isto que está facendo a xente, sí que funciona. Cales campañas das feitas durante este ano foron as máis importantes ou a que máis impacto xerou nos comerciantes e nos veciños de Vilagarcía? Bueno, non podo destacar así ninguna porque realmente a forte comeza agora, no? En Navidades, que é a de Nadal, porque sempre temos o que é o Nadal de Disney, que é unha actividade que facemos cos nenos, en donde levamos, pois, bueno, pois os muñecos de Disney e todo eso, damos as libretiñas para que firme. E penso que esa é a campaña, digamos, que máis impacto en xente xenera, non? Impacto económico, digamos, o mellor, pois as campañas do Día do Pai e da Nai funcionan moi ben a ese nivel, non? Porque é máis, tes que mercar, o sea, un regalo que tes que comprar, non hai outra posibilidade. Entonces, o mellor, o impacto económico son máis as das campañas do Día do Pai e da Mãe, pero a campaña máis chamativa, digamos, sempre a de Nadal, porque, bueno, tamén facemos unha campaña solidaria a favor de Cáritas de recollida de xoguetes e alimentos, donde, pois, bueno, damos chocolate e tal, entón, ese, pois, é máis chamativo a hora de que a xente, pois, bueno, ve máis impacto, non? Pero económicamente penso que as outras
moito máis. E nesta falamos de Nadal, porque as luces empezaron outro día, e entón, hasta que se encenden as luces na cidade, non empeza a Navidad, pero a partir de aí sí, non? Se declara a Navidad feita. Bueno, agora o Black Friday está tomando aí posición importante con respecto ás luces, cosa que me parece horroroso. Discrepamos totalmente desa campaña dende fai moito tempo, porque creemos que non axuda. O pequeno comercio de Vilagarcía non lle axuda. Non, porque non axuda a vender durante o mes de noviembre, que é un mes de ventas da campaña de inverno. Porque, bueno, sobre todo este ano, que o mes de outubro desapareceu entre a chuvia. Entón, claro, non... Un mes inteiro chovendo, sí. Non foi un mes de ventas, que normalmente sempre outubro é un mes que tira. En novembre está aí como que, bueno, en un impasse. Pero agora co Black Friday, a xente limítase a esperar a que chegue o Black Friday, non? Entonces, de feito, o ano que ven probablemente estamos pensando en facer unha campaña máis forte en novembro que na campaña de Nadal, precisamente destacando eso, a que a xente compre o produto en precio como ten que ser, porque o que comentábamos antes, o precio venta público incluye os nosos costes de aluguer, de gastos. Entón, se ti vendes por debaixo dese precio, ao final os beneficios non te van a cubrir para os gastos que tes no teu establecimento. E vale, vas tapando buratos, pero realmente non funciona como ten que funcionar. Entramos de cheo na campaña. Vai haber música, baile, chocolatada, premios, agasallos... Sí, vai haber un pouco de todo. Primeiro comenzamos con... Fágame campaña a favor da campaña de Nadal. Pois, bueno, mira, primeiro vamos a comenzar ca semana de Disney, bueno, ca fin de semana de Disney, con esos 20 muñecos que van a estar por todo Vilagarcía, firmando as libretiñas aos rapaces, que, bueno, que levamos xa, pois, bueno, paramos na pandemia, evidentemente, pero despois volvemos a retomalo e funciona fantásticamente. A ver, é unha campaña super dulce e que, bueno, que dá gusto ver os rapaces todos por Vilagarcía, correndo a ver onde está Mickey, onde está... No. Entonces, esa campaña, pues bueno, gústanos moito por eso, ¿no? Porque é entrañable como Navidad. Despois seguimos ca chocolatada solidaria para Cáritas, que a faremos en Plaza España, porque, bueno, colabora con nos un establecemento ali, que é o Cafetería Mickey, e que recollemos os agasallos que queiran. Quero dicir, sobre todo preferimos xoguetes porque, como é unha época pois, complicada, sobre todo para moitas familias, pois, bueno, creemos que a recollida desos xoguetes para que despois Cáritas os entregue, non? As familias que o necesiten, pois, bueno, tamén funciona moi ben. Este ano tamén vamos a facer, antes facíamos, pois, bueno, viñan os pases reales a recoller as cartas, pero este ano xa, como ano pasado, vamos a cambiar un pouco e vamos a facer entrega aos nosos clientes de roscón de Reyes. É un agasallo que vamos a entregar a todos os clientes que vayan mercando nos nosos establecimentos. Vamos a poñer 5.000 a disposición de, bueno, pues de todos os clientes. A ver, van a ser roscóns pequenos, evidentemente non vai ser rosca de kilo, pero bueno, vai ser un detalle para que, bueno, endulcen o desayuno da mañá seguinte, non? E, para finalizar, pois teremos o sorteo dos 3.000 euros que facemos en 3 premios, non? 1.500, 1.000 e 500. Entre todos os socios, o sea, entre toda a xente que merque nos establecimentos de zona aberta, non? E se conocerá e se darán a conocer os premios, sorteo, cando? Xa o vamos a facer o día 7, se o tempo permite, pois o faremos na calle, non? Como facemos, como procuramos facer o resto das campañas, porque creo que funcionan mellor na calle que en sitios pechados. Pista de xeo en Fesdega? Axuda, non axuda? Bueno, todo ben, A ver, todo que se faga, evidentemente... Todas as actividades van a favor. Claro. E como está, digamos que, como valora Zona Aberta o alumeado, as decoracións de Nadal postas polo Concello? A ver, gústanos moito o que é a decoración na calle, sempre o dixemos, para nós é importante. De feito, nos colaboramos con eles
aí sempre aportamos algún tipo de adorno cada ano, vamos aportando un adorno, non? Porque, bueno, sempre creemos que evidentemente nos gustaría que hubiese máis, non chegamos ao nivel de Vigo, pero bueno, vamos a ver, non nos vamos a queixar. Tampouco queríamos, porque creo que, bueno, que eso é unha locura, non? Pero, bueno, a ver, a decoración está ben. De feito, nos procuramos reunirnos sempre co Concello para, bueno, aportar as nosas ideas e que eles, pues, nos indiquen un pouco por onde van a ir as cosas para, pues, bueno, pues, eles din algo, nos procuramos que se axusta a que nos gusta. Que máis lle gustaría decir a Rocío Louzán que hoxe non lle preguntei? Pois me gustaría dicir que viñese moita xente a Vila García estas navidades a mercar. É o máis importante. Pois están escoitando. Hai que ir a Vila García. Hoxe toca Vila García, outro día tocará outro concello, pero hai que ir a todos. Rocío Louzán, moitísimas gracias por estar esta noite connosco. Que a campaña de Nadal sea todo un éxito, que eso será bo para todos os comerciantes e todos os vilagarciáns. Moitas gracias por invitarnos, darnos a oportunidade de presentar todo o que facemos durante o ano. Pois moi boas noites, hasta aquí foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos. Temos unha cita o martes que ven. Non me perdan, moi boas noites, moitísimas gracias por estar aí, saúdos. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante.